Estamos. Bueno, cando ustedes manden. Que son desos que... Estades preparados, sí? Todos? Bueno, pois empezamos, non? Veña, Alberto, tú eres o que mandas. Veña, vamos alá. Bueno, pois moi bons días a todos e a todas. Vamos a dar a roda, bueno, a comparecer en roda de prensa como ocurre a maior parte dos luns, sobre todo cando a Xunta de Goberno previa pois ten un contido como ten a de hoxe, e por outra parte, sobre todo tamén cando pois ademais pois hai temas de actualidade sobre os que, bueno, si queren preguntar ou pois estamos a disposición, lógicamente. Bueno, eu quería solventar unha vez máis, e non me cansarei de facelo, porque creo que nestes momentos unha situación de normalidade administrativa é un activo, non? E iso non ocorre habitualmente noutras administracións, e eu creo que quero poñelo en valor, porque é o que debería ser. Así, o pasado venres tocou aprobar en tempo e forma os orzamentos correspondentes ao ano 27, que, como todos vostedes saben, quedaron aprobados, e hoxe pois tocaba xestionar o diario, a vida diaria da Diputación, e para iso celebramos, como todos os luns, a Xunta de Goberno, en donde paso a darlle conta das principales acordos tomados. Bueno, unha Xunta de Goberno con un importe económico, bueno, bastante xa importante, 652.000 euros en 7 asuntos aprobados, dos cuales a maior parte, máis de 600.000, son para a cooperación con concellos e 42.000 para axudas a diversas entidades. Dentro da cooperación con concellos, hoxe toca resaltar un dos aspectos que dende a Diputación estamos cuidando especialmente, en os que estamos actuando, que é toda a política deportiva, neste caso a política de infraestructuras deportivas, concretamente a construción de campos de fútbol e polideportivos. Así, hoxe ratificamos 3 convenios de colaboración cos concellos de Cenge, de Viana do Bolo e de Vilamarín, que supoñen impulsar definitivamente varias instalacións deportivas. No caso do concello de Cenge, a Diputación achega 150.000 euros para o proxecto de acondicionamento do seu campo de fútbol a través deste acordo, é unha obra na que a institución provincial continuará investindo ata chegar a 362.000 euros. Bueno, é unha demanda que me ten trasladado reiteradamente a alcaldesa do Concello, así como o equipo de fútbol, que é dos poucos que xa non teñen erva artificial e dificulta moitísimo o desenvolvemento da práctica deportiva. En Viana do Bolo, unha das cuestións recurrentes tamén é este campo de fútbol. Aí hai, ademais, para convertirlo nun campo de fútbol de erva artificial, o histórico campo das Carretas, non? Se compromete 443.000 euros nunha obra, efectivamente, na que a primeira fase, hoxe, a que se aproba hoxe, son 150.000, dices 443.000 euros que supón a obra completa, non? É importante suliñar que Viana do Bolo conta cunha importante canteira neste caso de amantes da práctica do fútbol, e, por lo tanto, bueno, é unha obra con retorno social moi importante, non só no equipo senior, senón tamén na súa base, non? E, por último, entre destas infraestructuras deportivas, temos o novo polideportivo de Vilamarín. Vilamarín é un concello próximo aquí do cinto de Ourense, que a verdade é que ten un exemplo de concello dotado dos recursos, dos servicios esenciales. Hoxe o que lle faltaba prácticamente pois era un pabillón polideportivo no que a Diputación vai a colaborar con preto de medio millón de euros, e hoxe aprobamos a primeira anualidade por valor de 200.000 euros, non? É unha infraestructura moi demandada, porque, xa digo, o Concello carece da mesma, é dos poucos que carece da mesma deste pabillón, e, bueno, nil, además das actividades deportivas, vanse a organizar actividades sociais e educativas. Bueno, queremos suliñar que con estes convenios xa asinados hoxe e executados ou comprometida a primeira parte das anualidades das que constan cada unha,
pois este proxecto de infraestructuras deportivas no que vai de mandato aquí nesta casa na Diputación xa alcanza preto dos 3,7 millóns de euros, concretamente 3.685.000 euros en investimentos totais distribuídos en actuación que abranguen a prácticamente todas as comarcas da nosa provincia, non? Un investimento que además se coordina co que levan a cabo fundamentalmente a Xunta de Galicia e tamén o que leva a cabo os propios concellos que participan inda que a capacidade financiera é máis pequena. Xa se fixeron obras en Xinzo de Limia, Toén, a Pobra de Tribes, Pereiro de Aguiar, Maside, Lobios, Cartelle, Amoeiro e Arnoia. Moitas delas terminadas, algunhas xa inauguradas, outras xa a pica de inaugurarse como verán nos próximos días, e agora pois van para diante os campos de fútbol de Cenlle e Viana do Bolo e o Polideportivo de Milamarín. Ademais deste paquete importante en materia de infraestructuras deportivas, pois tamén se lle concede unha subvención ao Concello de Nogueira de Ramuín de preto de 100.000 euros, 95.200 euros para unha obra de beirarrúas e soterramento de redes na travesía de San Miguel, e tamén ao Concello da Peroxa unha subvención de 15.000 euros para a creación dunha praza pública en Pousada. E, en definitiva, estos foron os acordos máis importantes. En resumo, uns acordos que suman eses 652.000 euros e que bueno, pues intentamos continuar unha vez máis con ese proxecto de transformación, de cooperación desta institución cos concellos, neste caso co deporte, cos espacios públicos e ca calidade de vida dos seus veciños. Isto é o máis importante o que lles quería anunciar no día de hoxe e quedo á súa disposición para aclarar calquera dúbida respecto aos acordos adoptados hoxe na Xunta de Goberno ou ben en calquera outra cuestión que vostedes queiran plantexar. Xa sei. Non hai preguntas sobre... Non hai preguntas sobre isto, sobre a Xunta de Goberno? Non? Bueno, pois vamos alá. Eu quería preguntarlle polo que hoxe publicamos algúns medios sobre unha nova investigación aberta ao alcalde de Ourense, que lle parece e sobre todo que lle parece a reiteración de veces que está tendo que ir a declarar o Pazo de Xustiza, que parece que vai máis ao Pazo de Xustiza, que está máis tempo no Pazo de Xustiza que nos plenos da Diputación. Bueno, pois, efectivamente, eu ata agora o único que coñecín é esta mañá, cando nos despertamos todos cas noticias de todos os xornais que recollían esa nova querela que ven de admitir o xulgado de instrucción. Como teñen que entender, efectivamente, a min particularmente, creo que a nadie, é algo que lle gusta que un dirixente público pois teña multitude de querelas e teña que pasar boa parte da súa actividade declarando diante un xuiz, pero bueno, tamén ustedes conocen a miña ascendencia xudicial e sei que é unha querela que está en marcha, que está citado para declarar, hai unha data para declarar e a raíz desa declaración supoño que se adoptarán algún tipo de resolución, de medidas, nun sentido ou noutro, e eu creo que, aunque sone moi manido, tampouco podemos engadir. Eu non teño acceso á querella, non teño, por lo tanto, coñecemento detallado dos términos da misma, e o que nos queda é esperar que a xusticia faga o seu traballo e se adopten as medidas que correspondan, tamén, evidentemente, presumindo ou dándolle sempre a presunción de inocencia que calquera cidadán tamén ten. Evidentemente, son moitos casos de querelas e de denuncias. A min, desde logo, non é unha situación que me agrada especificamente, pero, bueno, cada un responde dos seus actos. Pouco máis que dicirlle porque non teño máis datos. Bo día, presidente. Bo día. A fines da semana pasada chegábamos a un punto de conflito na Praza de Abastos, probablemente preto das datas de Nadal, se ameaza con ese desaloxo. A Deputación tiñase mostrado disposta a colaborar. Quería saber, pois, que postura vai adoptar a Deputación e que pode intentar facer neste conflicto, e coa mesma
o presidente dos Placeiros pedirá ás forzas da oposición, nomeadamente o PP, que artellase ou que intentasen artellar unha moción de censura. Non sei que tendría que decir ao respecto. Bueno, vamos a ver, son dúas cuestións completamente diferentes. Estamos falando da solución dun conflicto no que nós estamos posicionados inequívocamente desde o primeiro momento. E eu vou a contestar citando unha frase que o outro día poñía o remate a miña intervención antes da votación dos orzamentos. A Diputación non é un problema para nadie, pretende ser unha solución para aqueles problemas que se plantexen e, sin dúbida, o da Plaza de Abastos é un dos problemas importantes que temos hoxe sobre a mesa, esta cidade. A postura da Diputación, inda que non se trata dun asunto propio directamente, non, porque sabemos que é un edificio municipal, que ademais o Concello de Ourense, por ter máis de 20.000 habitantes, non é obxecto de cooperación específica ou de obligación específica de cooperación. Bueno, a pesar de todo eso, nós estuvemos sempre no diálogo, porque non hai outra maneira. Trátase de un asunto moi importante para a cidade, trátase dun asunto moi importante para un colectivo importante que crea moitos postos de traballo como son os placeiros, e nós estamos sempre na solución. Liderou un pouco a posición das institucións gobernadas polo Partido Popular, neste caso, pois quen poñía máis diñeiro que non é outro que a Xunta. E a Xunta, efectivamente, é coñecida que nós estuvemos sempre a disposición. Na última reunión foi un representante da Deputación, neste caso Rosendo, en representación desta casa, a plantexar unha solución na que a Diputación poñía 200.000 euros, que é o que se nos pediu, para cuadrar esa proposta que se lle facía ao alcalde e que pudera permitir que se paralizara ese desaloxo e pudera permitir que, en definitiva, se rematara fundamentalmente a praza. Porque o que temos que ter moi claro é que aquí non é unha guerra de os que queren que a Alameda queda libre contra os que queren que se manteña. Non, é que eu creo que entendemos que a clave de todo isto é que a Praza de Abastos se remate, acolle os praceiros, que é onde teñen que estar, aí é onde teñen que estar, toda esa inversión que se fixo na Praza de Abastos teña unha utilidade, porque estamos falando de moitísimo diñeiro. Por certo, moitísimo diñeiro, unha reforma xestionada dunha maneira bastante por moita xente que xestionou esa obra. Hombre, vista desde fora, podíamos dicir que non foron precisamente moi dilixentes, nin no tempo, nin nas consecuencias da súa xestión, porque recordemos que esta obra tiña unha financiación europea, unha financiación nacional de 3 millóns de euros que se terminaron perdendo, e, por lo tanto, tuvemos que asumir os ourensáns co noso diñeiro, co diñeiro corriente do Concello. Levamos 7 anos con esta obra está inacabada, a instalación non está en condicións de ser ocupada inmediatamente e, por lo tanto, desde logo, todo o proceso de xestión de esta obra é un proceso manifestamente mellorable. Pero, dito isto, a única maneira de que se mellore, de que se remate, é facendo o que falta. E o que falta parece que está estipulado en torno a 2 millóns de euros, e a Diputación aí nos pediron 200.000 euros. Nós estamos na solución e nós estamos en si é necesario poñer incrementar a nosa aportación, evidentemente non nunha medida desmesurada, senón nunha medida que nos corresponde, tamén estamos dispostos a facelo. Así que nós queremos que a Praza de Abastos se remate, que os praceiros poidan volver para a Praza de Abastos a exercer a súa labor como corresponde, e que a cidade podía recuperar para o seu uso e disfrute os cidadáns a Alameda Pública. Punto. Canto antes. Nese proceso, a Diputación está poñendo diñeiro, facilitando o diálogo, e se alguén quere que actúe de alguma maneira de intermediario, por suposto que o facemos encantados. Nos o que non podemos mirar para outro lado, e volvo a apelar o que xe dixen. E é unha obsesión, dende logo, deste presidente, que probablemente, perdone unha vez máis que cite a miña condición de alcalde, ten claro que cando hai un conflito hai no que afrontar e resolver, e moito mellor o diálogo e o consenso, que nesta casa se teñen dado muestras suficientes, que a ruptura, neste caso o desaloxo, sobre todo cando o desaloxo non ten alternativas de ubicación.
e, por tanto, se produciría, evidentemente, además dos perxuicios indudables para os placeiros neste caso, que se impediría levar a cabo a súa actividade, se lle produciría tamén ese perxuicio tamén importante para os usuarios da plaza que se verían privados do servicio. Así que a Diputación a disposición, a Diputación a ser parte desa solución, a fomentar ese diálogo e con todas esas premisas a disposición. Sobre esa segunda parte, o presidente dos Praceiros impele as forzas políticas a artellar unha moción de censura, que sería a resposta do Partido Popular? Vamos a ver, a moción estamos resolvendo un problema, non estamos utilizando un mecanismo para resolver un problema. O mecanismo, o que temos que resolver é o tema dos placeiros. Iso é o que temos que resolver. Evidentemente, a moción de censura ten outros condicionantes. Non se fai unha moción de censura para resolver un problema da plaza. Iso temos que ter claro, vale? Igual que non se fai unha moción de censura para resolver un problema de transporte público, ou se fai. Iso obedece a moitos outros condicionantes. Creo que non ten nada que ver unha cousa con outra, ou sí, evidentemente, pero non sería, evidentemente, o motivo clarísimamente o dunha moción de censura para resolver un problema particular. Vale, o que hai que resolver é o problema, e o problema está perfectamente enmarcado nos términos da súa resolución. O que hai que facer é resolvelo. Que máis? Sí, bo día, presidente. Bo día. Eu quería preguntar por dúas cuestións do Pleno. Sí. Falou no Pleno de que Democracia Ourensana abstívose que non lle entendí ben porque Jácome solo pediu que se repartira por igual a todos os concellos. Non sei se pode aclarar que foi o que pediu exactamente Democracia Ourensana para absterse. E logo tamén fixo unha apelación a todas as forzas políticas de cara a poñerse de acordo para unha modificación de crédito que estaría prevista para, como este ano, para o mes de, creo que abril. Este ano. Sí, perfectamente. Vamos a ver, que no curso da negociación, evidentemente, unha das cuestións que puxo, efectivamente, que fuxo, había dous motivos fundamentales. Por unha parte, tamén iba unha axuda, obviamente non tanto na súa cuantía, pero sí unha axuda importante en términos técnicos para o Concello de Ourense, que obviamente é obxecto de negociación, e creemos que é a única posible, que era a do plan de obras do Concello. Iso tamén facilitou, obviamente, o acordo, non? Porque aí resultaba directamente beneficiario. Xa digo, non tanto de 140.000 euros, que nun orzamento do Concello de Ourense de 115 millóns de euros, pois, como comprenderá, non é algo significativo. En unhas obras que supoñían, se non recordo mal, 35 millóns de euros, non reponía, como decía ele, ningún porcento do que era a obra, non? Iso, obviamente, non era o motivo. O motivo era que esas obras puderan ter un maior prazo para executarse, porque tampouco entendemos que non hai ningún sentido que obras que están aprobadas en pleno e que están dotadas orzamentariamente, pois podían, porque non se dan executado en tempo e forma, deixar de facerse. Iso non ten ningún sentido. Se estes aprobadas, se estes executadas, pois se facían aí. Ben, dito isto, efectivamente, logo puxo unha pequena condición, puxo unha condición que, neste caso, efectivamente, creo que é unha condición que o loa, non? Que ele dixo que non se metía tanto no reparto de diñeiro, que se pudera dar a todos os concellos, pero que fora para todos e que fora xusto. E dixenlle, iso é o plan Cooperou. O plan Cooperou non é que o que vai fundamentalmente aquí no plan para concellos, é un plan que chega a todos os concellos e é un plan, ademais, que reparte con mesmos criterios para todos os concellos. E, por lo tanto, creo que esa petición se recolle no plan Cooperou, e así o fixo, e iso tamén foi, entre outras cuestións, evidentemente, o que serviu para que o mantemento do plan Cooperou, pois foi o que serviu para que finalmente tamén o PSOE se estivera, porque nós xa dixemos que o plan Cooperou viña para quedarse, trata a todos os concellos con iguales criterios, e todos os concellos teñen unha cuantía moi importante. Mire, eu recordolle, e remato con isto, sin perjuicio que me fagan máis preguntas, eu recordolle que o plan Cooperou nestes momentos, como aprobado outro día, e as modificacións que levamos feito sin contar a de abril, que se supón que tamén vai ser unha modificación importante, pois efectivamente supón que xa temos invertido 88,7 millóns de euros en concellos. A de abril, a pouco que aporte, vamos chegar nesta legislatura aos 100 millóns de euros nesta legislatura, este mandato, aos 100 millóns de euros previsiblemente de aportación aos concellos. Eu creo que nunca tuveron tantísima financiación.
E a segunda cuestión, falábame da modificación de crédito. Na modificación de crédito, bueno, o que pretendemos é seguir repartindo, obviamente para os concellos con criterios obxectivos, atendendo tamén programas específicos, como estamos levando a cabo, neste caso cos concellos, programas de infraestructuras deportivas, programas de residencias de maiores, en definitiva, todos estes programas un pouco que levamos a cabo, por suposto, a cultura, e aí, ademais, colaborar con todo o tecido empresarial, tecido social, asociativo, etc. Esa é unha modificación, evidentemente, que complementará e dará sentido a todo o que é a política da Diputación nos distintos ámbitos que ten marcados. Eu espero que tamén haxa consenso, porque sempre houbo, chegaremos a todos os lugares, trataremos de atender todas as consecuencias e tal. Eu sí que tamén resaltaría unha cuestión que se planteaba o outro día, que creo que quedou bastante acreditada, que é os argumentos que utilizou o bloque para votar en contra, non? En primeiro lugar, dixo que non negociáramos, non é verdade, xa eu aclarei que si este chamou igual cos demais, pero non atenderon esa negociación, e logo en algún momento tamén fixo, alegou a que eran os presupostos discrecionales porque repartían subvencións nominativas. As únicas 3 subvencións nominativas que van no Concello, 3 nos orzamentos, son para o Festival OUF, porque senón non pode facerse con calidad se non dispón de dinheiro do principio, para o Club Orense Baloncesto, que tamén é clara a súa participación, en este caso especificamente unha para o Concello de Ribadavia, que tiña un plan estratégico aprobado e que necesitaba esa cofinanciación desde o minuto 1 para poder sosteñer unha financiación moito máis importante e que igual que a calquera outro Concello se houbera dado. Esas son as 3 nominativas que había, o sea, por decir que nos aproba un orzamento porque ten moitas nominativas, as probas me remito. Vale, algo máis? Non? Vale, pois entón